reforzar o persoal sanitario e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. É por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación do Concello do Grove amosa o seu rexeitamento á proposta irresponsável da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais, por considerar que criminaliza de xeito injustificable a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno do Concello do Grove solicita á Xunta de Galiza a pedir desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intoleráveis de fraude e absentismo vertidas desde a presidencia do Goberno galego. Terceiro, o Pleno do Concello do Grove insta a Xunta de Galiza a reforzar de xeito inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindible para garantir unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenzas laborais. Abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerável para o sistema público e os dereitos laborais. E incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vigilancia sobre a siniestralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galicia, unha situación que resulta insustentable. Cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentares con representación no Parlamento de Galiza. No Grove, 23 de abril de 2026. Engadir, en todo caso, isto é unha cousa propia que por aclarar un pouco unha moción por non facela tan seria, decir que andando no BNG falamos de traballadoras e traballadores, non nos referimos só ás persoas que viven dun salario, senón tamén ás traballadoras e traballadores autónomos que se desenvolven cunha pequena empresa ou negocio. En xeral, serán todas as persoas que poden pasar a precariedade ou pobreza por falta de cobertura dun servicio social. Poñamos, por exemplo, un traballador autónomo que se lle presenta unha enfermidade grave, a cal lle sería imposible costear sen unha protección social efectiva, un cancro cun tratamento de quimio, ou un traballador que, por desgracia, pasa a ser persoa dependente a causa dun accidente ou enfermidade. Neso entramos o 80% das galegas en Galiza, en o Grove prácticamente o 95% dos mecos e mecas. Unha vez aclarado isto, e se prestou a debida atención á moción, supónse que ninguén estará en desacordo, pois é básica e transcribe a realidade efectiva do que está a acontecer. Gracias. Ben, moitas gracias. Abrimos quenda de intervencións. Señor Otero de Esquerda Unida. Sí, ben, boas tardes a todas e a todos. Bueno, lógicamente, dende Esquerda Unida vamos a apoiar a moción, porque esta proposta que lanzan da Xunta, pois, por tres cuestións básicas. Unha é que pon a todos os traballadores e traballadoras como defraudadores, todos son defraudadores de por sí, entón xa criminaliza esa parte. Outra, máis grave aínda, que criminaliza, pon como defraudadores o servicio sanitario público, xa é clarísimo da forma que o plantea, e, lóxicamente, ao final pon en mans das mutuas un poder aínda máis grande do que xa teñen, que as mutuas non deixen de ser estar ao servicio das empresas, co cual, lóxicamente, dándolle ese poder a maiores, provocará o que todos nos tememos, que moitos teñan que coller a alta dunha maneira que non estarían preparados para elo. Entón, nada, apoiamos a proposta de todos os puntos de acordos. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Otero. Sí, apuntabas que o segundo era algo propio, entón o primeiro viña dado. Esta moción do BNG creemos que parte dun diagnóstico equivocado e dun enfoque profundamente ideoloxizado. Aquí non estamos ante un ataque aos traballadores como se pretende facer ver, senón ante a necesidade de afrontar con rigor un problema real que afecta a Galicia, o absentismo laboral. Os datos son claros. Galicia é a segunda comunidade autónoma con máis xornadas perdidas por incapacidade temporal.
Falamos dun fenómeno cun impacto económico superior aos 2.200 millóns de euros, que afecta a productividade, sustentabilidade do sistema e, en última instancia, o conxunto da sociedade. Negar esta realidade non protexe os traballadores, o que fai é mirar cara a outro lado. Dende a Xunta de Galicia non se cuestiona o dereito á baixa laboral. Ese dereito é incuestionable. Pero unha cousa é defender os dereitos e outra moi distinta é non actuar cando existen disfuncións evidentes no sistema. Ou é que alguén pode soster seriamente que non hai marxe de mellora na xestión das baixas? Ou que non debemos reducir baixas evitables ou acurtar procesos innecesariamente longos? Máis de 126.000 procesos de baixas revisados con máis de 30.000 altas, reforzo da atención primaria, creación de unidades especializadas en saúde mental e patoloxías muscoesqueléticas, mellora da coordinación coas mutuas para axilizar diagnósticos e tratamentos, e, sobre todo, impulso decidido á prevención de riscos laborais e ao benestar no traballo. Frente a todo isto, o BNG fala da criminalización, pero a realidade é xusto a contraria. O que se busca é protexer o sistema, garantir a súa sustentabilidade e mellorar a atención aos propios traballadores. Resulta sorprendente escoitar esas críticas cando o propio Goberno de España, co apoio do BNG, está a formular medidas de control sobre o absentismo, incluindo o seguimento de traballadores con múltiples baixas. Entón, é lexítimo en Madrid e non o é en Galicia? Ademais, os datos desmenten outro dos grandes relatos. O gasto sanitario en Galicia medrou máis dun 50% desde o 2009. Temos mellores tempos de espera que a media estatal. E a siniestralidade laboral está a descender de forma sostida, tanto en accidentes graves como mortais. Porque aquí non se trata de confrontar, trátase de resolver. E resolver pasa por atopar un equilibrio entre protexer os dereitos dos traballadores e tamén garantir que o sistema funcione, que é xusto e sostible. Por todo isto, o noso voto vai a ser en contra. Gracias. Moi ben, gracias. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista anunciar que vamos a votar a favor da moción presentada polo BNG. Ten a palabra o señor Noia para pechar, xa que é o promotor da moción. Sí, bueno, non esperaba menos do Partido Popular, solamente, claro, porque se sabe do señor Rueda, vostedes trasladanlle o seu argumentario e teño que soltar, bueno. A realidade é ideologizado, evidentemente. Nós, todos os que estamos aquí, estamos ideologizados. Vostedes tamén. Tamén. Non dixan, non é que nós o da política vostedes defenden unha forma de facer política. E pareceme ben, pareceme correcto, é a súa forma de facer política. De todos os xeitos, tal como pon a moción, o que fala o señor Rueda e o que dixo o señor Rueda aí, e pódese ver onde está na página web do Parlamento de Galicia, é que é insultante, porque sitúa o foco, e vostedes insisten nese foco, insisten en poñelo aí, en que en Galicia o que hai é que somos moitos e que... Gracias. Igual lle din sin querer, non creo, pero... non sei cando se cortou, pero bueno, que sitúa o foco, xustamente, ustedes insisten en situar o foco na sospeita da xente, dos traballadores e traballadoras e na xente, e nos médicos. É dicir, se hai un problema de que hai demasiadas baixas, non vai a ser aí. O problema vai a ser en que hai unha inspección que non funciona, a propósito, unhas mutuas que parece que cando un traballador colle unha baixa parece que está cometendo un delito, e a min iso pasoume, chamadas, vostede, e usted, a min pasoume, acontece, entón, se me pasou, son fiel reflexo disso. A ti tamén? Pois entonces, a mí, iba a seguir, pero xa paro, porque a ti tamén se pasou, e a mí me pasou, é porque algo está pasando con eso. É eso que se denuncia aquí. Entón, hai marxe de melloras, claro, na inspección, nos tempos que se dan para a atención primaria, que ahora mismo aquí son, non sabemos cando son, vostedes collen, igual que a min, a aplicación das sergas, e pregunten por un día para que lle dé a vez.
a ver se lla dá como lla daba antes, a 2, 3 días, logo pasou a ser unha semana, logo pasou 15 días, e agora vaya usted por ali a ver cando lle darán, porque é o que hai ahora mismo, en este preciso momento. Retos a facer eso, se queren. Hasta apostaríamos algo. Méteme medo, que non hai por aí. Pero bueno, aposto, vamos, porque onte, o outro día fíxeno, a semana pasada. Entón, de eso se trata nada máis, de situar o foco onde hai que situalo, e non perxudicando a quen xa está perxudicado de por sí. Porque que ti teñas unha baixa, pode haber un ou dous listillos que os pode haber, pero o 90% da xente que colle a baixa, ou o 95% non a quere coller. Ninguén quere estar enfermo, ninguén quere ir ao centro de salud, e moito menos ninguén quere ir a Montecelo de por sí. Gracias. Moi ben, gracias. Procedemos, por tanto, a votar a moción presentada polo BNG. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto, non habendo máis mocións de urxencia, que é rogos e preguntas. Solicito a todos os compañeros e compañeras que queran trasladar rogos e preguntas soliciten a palabra. Señor Meis. Boas noites. Nada, unha pregunta solo. Quixera saber se a día de hoxe hai algunha empresa que leva o mantemento de parques. Sabemos que en outubro, bueno, faleceu a persona que levaba ese servicio e non volvemos a ver se se volveu a sacar a concurso, se hai algunha empresa, non... Nada, simplemente eso. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, vale, nada, hoxe un pouco cortas. Bueno, fago basicamente para ver cal é a disculpa deste mes, a Marquesina de Arbia, que pasou con ela, e a ver que toca hoxe, só por ese saber. E outra tamén, para saber que pasa, tamén cal é a disculpa, a fonte de Concepción Arenal, que tamén iba a ser reparar o pollo no seu sitio onde hai moito tempo, e sigue tamén o mesmo, ali, zapateada ali ao lado, por decirlo. E por último, quería facer unha serie de consulta, varias preguntas sobre un proxecto que é o do Refuxio Climático Pea Friendly daqui do Corgo. Queríamos, pois varias cuestións que nos crean dúbidas. A primeira, que se vai a invertir cerca de 700.000 euros nun terreno portuario, a día de hoxe sigue sendo portuario, cando Esquerda Unida ten solicitado en varias ocasións que se arranxase a esplanada, incluso con 100, 200.000 euros que había de algúns sobrantes de obras, se nos achacaba que non se iba a invertir tal cantidad de cartos nun suelo que non era público, que era un suelo de portos, que era unha barbaridad, que só tiña que facer os portos, que era unha inversión de portos, e agora invírtense prato de 700.000 euros. Non se contempla dentro dese proxecto, e de feito queda bloqueada para moitísimo tempo para a vida, a posibilidade de crear un tanque de tormentas nese espacio. Unha medida que, a pesar de que votar en contra dunha moción do BNG no seu momento, despois o alcalde, pois non hai moito tempo, a preguntas do noso grupo sobre as inundacións, parecía que era necesaria para esta zona para poder desbloquear solucionar o problema que había de inundacións na zona do Corgo. Pero non se contempla nunha obra do calibre que esta, co cual queda hipotecado xa o espacio para sempre. Nos sorprende, incluso na moción que era do BNG alegaba tamén que nos iba a invertir eses cartos nunha plaza que non era pública. E volvemos, gastamos 700.000 euros. Logo, o proxecto non fomos capaces de ver si se manteñen a iluminación existente, porque non pon por ningún lado que se manteña. Fálase de recolocación, fálase de iluminaria nos mesmos puntos, pero non si se mantén a mesma iluminación que se gastou hai ano e medio. Hai ano e medio, 100.000 euros no Corgo, que ahora mismo non se sabe se vai a continuar, se vai a meter nova iluminación, co cual xa non falamos de 700, xa podemos falar de 800.000 euros. E, se se desplazan, quere dicir que este proxecto foi feito sin planeamento. Por qué? Porque ponse nun sitio e agora hai que movelas porque xa planteamos outra cousa. O sea,
todo sin planeamento, sin unha idea de futuro, o que nos surja a cabeza. Que de feito xa é así, por que? Porque o propio PSTD non contemplaba esa reforma. Isto foi algo de, ostras, non podemos facer isto, non podemos facer isto, non podemos facer aquilo, xuntamos todos estes cargos e facemos unha actuación sola no corro para poder cumplir co PSTD. Eso é a conclusión que se pode sacar de toda esta idea, porque ni siquiera foi consultada co resto dos grupos políticos cando a proposta de subvención supuestamente foi a Unión Europea negociada con todos os grupos, o sea, políticos, actores sociais, actores locais e agora fanse as modificacións sen pasar polo Consello Local de Turismo e sin nada, o sea, e sin darnos información, porque cantas veces a temos pedido. E despois, incluso, outra das cuestións, a parte de denominación, é o tema das árbores. Si se van a manter, non se van a manter. Atopamos unha noticia do 2020, moi curiosa, porque se plantaban unhas polonias, pauliñas, ou tal, que eran combatientes para o cambio climático, eran moi boas para o CO2, o que jodían o CO2, e que eran para o cambio climático. E resulta que agora, 6 anos despois, non se sabe se van a manter, se destruyen, se rompen, ou se fan, e se monta outro tipo de arboreda. Non está especificado no proxecto. Nós o que queremos saber é, contémplase a mesma iluminación e os árboles que existen agora mesmo, vaise cambiar todo, eliminar as fontes, agora vanse a colocar, porque se sale no proxecto. Que inversión final ten esta plaza? Que pasa co posible solución ás inundacións que se presentan no Corgo todos os invernos, que afectan incluso a negocios da redonda, supermercados, viviendas, a Belomar e algúns máis que desta zona, que era a mellor solución. O sea, feito todo da maneira que se fixo, o cual queremos, polo menos, unhas respostas sobre esta cuestión. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Otero. Sí, vale. Pregunta, datos. Primeiro, inversión e propaganda. Anuncia unha obra por máis de 600.000 euros na Plaza do Corgo, sin contar cos membros da oposición para un proxecto de tal envergadura, pero ademais, canto pode ter consignado no presuposto para o mantemento desa obra? E, por certo, pode facer esa obra sin ter aprobado o Pexón? E xa enlazo como vai o Pexón. Despois, limpeza e servicios. En plena antesala da temporada estival, os propios veciños critican que as zonas están sin limpar e sin adecentar. Seguridade. Cantos policías locales por ratio de 1000 habitantes lle pertencen ao Grove e cantos ten efectivos a día de hoxe? En urbanismo, preguntáballe se pode aprobar sin o Pexón, porque cantos expedientes urbanísticos temos parados ou paralizados por non poder atender? E despois un par de robos. Hai casi un mes, creo que lle comentei o tema de iban a asfaltar en Reboredo a calle do Cruceiro e que aproveitando co asfaltado si podían poñer un par de lombos reductores de velocidade polos coches que baixan á praia, e a calle xa está asfaltada pero non ten lombos, entón si van a poñer algunhas sinais advertindo da reducción de velocidade polo peligro de persoas. Tamén na Praia da Lanzada os principais accesos ao areal están tapados ou alcanzados pola área da playa, supoño que polas mareas vivas, pero dificulta o acceso ás cadeiras de rodas ou aos cochiños de críos. Entón, si poden ir a facer o mantemento. Si recibimos xa a sentencia da denuncia polo caso do velatorio, avanzou algo na RPT? E o concurso da Festa dos Maios deixámolo para o ano que ven? Gracias. Moi ben, moitas... Perdón. Señor Noia. Vou empezar con algo de Rons, terra de Porto Rons, a Jandariña, en fin. O tobogán do Parque Infantil de Rons, que denunciamos no pleno pasado, segue sen arranxarse. Insistimos
porque a madeira dos laterais, por onde baixan as crianzas, está podre e hai astillas que poden, e xa pasou, facer daño sangue nas crianzas. Insisto, isto xa pasou e non foi grave, pero tal como está, irá a peor e é necesaria unha solución urxente. Non se pode esperar meses a contratar unha empresa e seguro que hai un traballador ou carpinteiro de man para darlle unha solución á caída rápida. Ademais, así, evitaremos a necesidade de cambiálo por outro, se se pon ese ben, non? Outra, alrededor da gardería de Ron seguimos co problema, parece que hai algo máis de limpeza, pero no sentido de que se puxeron algún barco de outra maneira, bueno, en fin, hubo algunha modificación, pero basicamente estamos na mesma, non? Non sei se mandou a policía local, se abre un tipo de expediente con ese tema, pero bueno, é cuestión de dar, ora creemos de darlle xa un pouquiño de pulo, de solución, falar co propietario, en fin, chegar a acordos. Camiño da Xesteiriña, vostede pasounos unha aplicación xa digital cos camiños do Grove hai máis de 15 días, hai máis de un mes, unha aplicación para incluso que iba a traer a pleno e tal, pero que curiosamente resulta que era dos camiños públicos do Grove, curiosamente o camiño da Xesteiriña non estaba. Entón, con bo criterio retirouno, debe ser para incluílo ou para que hasta que este incluído non se pase a pleno. Gostaría de saber que tal está, porque xa digo, pasou un mes, nós non dixemos nada, esperando que houbera unha rectificación apropiada. Como vemos que non se move, pois falamos. O paso de peóns que se pintou por fin en Terra de Porto, seguense ter os botóns de traxecto na parte que dá a de Alexandre Bóveda. É dicir, pintouse, pero faltan os botóns para que as persoas invidentes podan saber cando remata o paso de peóns, non? Xa o que está ao lado, está os botóns aquí, o sea, os botóns a un lado e o paso de peóns a outro, pero bueno, en este, polo menos, que este de xeito a caída, non? Na Gandariña chegaron a asfaltar, a Gandariña tamén naquela zona, chegaron a asfaltar, foron avanzando e de repente pararon. Pararon e foron para outro lado. E desde aquela estaban así. Algúnha razón que non sepamos e debamos saber? Mais que nada para informar a veciñanza que estaba a esperar o remate da actuación e segue a esperar, non? É bo cando hai un cambio desos acercarse e dicir, pois mira, que temos que abrir e meter tubería, ou temos que, ou acabouse no sopiche, ou eu que sei calquera cousa que lle indique á población o por que non seguimos adiante co tema, non? Ou chegaba hasta aquí, non nos dou pa máis. Tamén é válido, pero polo menos ter a xente informada. Poño aquí no punto 4, hoxe toca un amigo da Marquesina de Ardia, por aquilo de que está rulando, non? Cada grupo da oposición, dio da Marquesina de Ardia cada mes ou mes e pico. Pero bueno, volvendo a decir, Esquerda Unida, súmome a eso. Ao de solicitar, eu hoxe solicitín a arquitecta, sei que con un pouco de retraso, porque eu contaba sinceramente en que os proxectos que se facían da gastromeca, especialmente estes de tanto valor, se nos pasaran a oposición, non? E eu pensín, ao mellor pasou nun mail ou así, que eu sou moi despistado cos mails. Entón, hoxe fun e mirín, hostia, por non me pasaron ningún mail con un proxecto, co proxecto deste de poñer árbores e cambiar, que non é cousa pequena, volver a modificar a historia do Grove. Esta parte modificouse 5 ou 6 veces. Chegouse a poñer creo recordar, porque eu debo ser o máis vello de todos, menos Juan, o siguiente debo ser eu. Eu recordo que se puxeran árbores todo, non? Bueno, non sei se dicir sinto moito ou enhoraboa. Calquera das dúas cousas vale. Vale, entón, o tema do arbor, aquí hubo arborado, aquí hubo arborado en todo, non? Coas que hai estas da sombra aquí,
que o cubrían todo. Aí chocaba eu de pequeno. Despois, eso foise recortando, veu a Gondar e fixo unha cousa, despois veu outra e fixo outra, despois, hasta chegar o que temos agora, que a verdad é bastante deficiente. O que podía ser, isto é moi deficiente. Entra portos en xogo, entran as historias de que da ampliación e tal. Claro, é que é de moitos cartos. Eu creo que deberían, sin ningún tipo de vergonza, enseñalo. Se o hai, enseñalo. Eu falei coa arquitecta, díxome que mandara por registro, e que ela me mandaba, non o mandín aínda, tive toda a tarde moi ocupada, pero mañan pola mañan vou mandalo por registro. Vou pedir para min, pero solicito tamén que se mande ao resto dos grupos, non? Vos a tedes? Pois eu non o vin. Non o vin. Pois si, entonces retiro dito, xa buscarei. Non o miren por aí, eu solicitei normalmente o que fago solicitalo, e non o vin. E xa está, nada máis que iso, pero se xa está, xa está. Está na páxina de... Contratos de Galicia. Pois non miren en Contratos de Galicia. Sinto. Retiro a pregunta. O rogo. Nada máis. Vale, ben. Polas características dos rogos e preguntas casi lles vou a contestar eu a todo o que se plantexa. Empresa de mantemento de parques, é certo que desde finais do ano pasado estamos en empresa de mantemento. Algúnha empresa fixo algunha actuación moi concreta e puntual nos parques, pero sí que temos que licitar. Estamos facendo unha valoración económica da licitación, porque estamos constatando como en algúns dos parques moitos dos columpios que temos en eles necesitarían para cumplir normativas reformas ou prácticamente un cambio deles para adaptarse á nova normativa. Si, a Marquesina de Ardia, pois hasta niñes vou a contestar, porque teñen razón. A fonte de Concepción Arenal tamén veremos, estamos agora coas reformas. É certo que Concepción Arenal, Laxes, solicitouse dentro da línea 1 de Diputación de Pontevedra xunto con unha parte de Peralto, Pratería, Montiño e algunha rúa máis, levantar todas un proxecto para levantar estas rúas e pasalas a formigón e non losetas como teñen agora. Polo tanto, si desde a Diputación nos aproban ese proxecto, bueno, pois estar agora facendo actuacións en esas rúas poden entender que non se xustifica. A nosa intención é levantalas, dado a grande cantidad de problemas que nos dan de mantemento e conservación, e facer todas de formigón. Bueno, preguntan todos os partidos políticos polo proxecto do Corgo do Refuxio Climático. Por que tomamos a decisión de acometer esta obra? Bueno, pois despois dunha reunión co presidente de Portos o ano pasado, onde reiterativamente por enésima vez solicitamos a reforma da esplanada do Corgo, que está en moi mal estado, bueno, desde Portos nos teñen ou non contestado, ou algunha vez que nos teñen contestado onde eles iban a acometer a reforma, pois nunca se acometeu. O ano pasado que nos trasladaron foi que non iban a cometer esa actuación porque a concesión remata o 27, é dicir, o ano que ven, e, por outra parte, é unha das áreas que está no plan de desafectación de portos a favor do Concello do Grove. De feito, ahora mesmo está en consulta con Costas do Estado para que a Xunta de Galicia siga esa tramitación e desafectación. Unha das áreas que se propón de desafectación é precisamente desde este edificio ata o skate que todos conhecemos, non? Toda esta área. Entón, o presidente de Portos foi claro que eles, lóxicamente, si se van, entre comillas, usando esa palabra, desfacer desa área, non iban a cometer unha obra de reforma. De tal xeito que, bueno, non queda outra que acometámola nós. A partir de aí, dentro da Gastromeca, é certo que sí que cambiamos unha serie de accións e, a través dun proxecto da propia arquitecta municipal, pois se toma a decisión de acometer unha forma integral
principalmente da zona da Esplanada, pero tamén da zona esta do Parque Reda, da Alameda, cambiando un pouco toda a zona verde e facendo unha zona de refuxio climático que é o proxecto que ahora mesmo está aprobado e está en plena licitación. De feito, mañán ábrense as ofertas económicas para adxudicar definitivamente a obra. Tanque de tormentas. Bueno, tanque de tormentas se ten estudado en máis dunha ubicación e se chega á conclusión que a mellor ubicación para implementar, para construir un tanque de tormentas é ao lado da Casa Terceira Idade, onde temos a zona de bombeo, porque ali é precisamente onde se concentra toda a acumulación das diferentes aguas cando temos choivas fortes ou inundacións, de tal forma que técnicamente, consultados con varios técnicos, a mellor ubicación será ubicala en esa zona e, polo tanto, non correspondía facela na zona do Corgo. A iluminación que se instalou en zona do Corgo ano pasado se vai a manter, posiblemente algunha das farolas se teña que reubicar dentro do propio Corgo, acondicionando o propio proxecto de refuxio climático que, como digo, está en pleno proceso de licitación. E en canto aos árbores, algún si é certo que se retira, perdón, concretamente máis deles os que están nesta zona de Esplanada aquí diante do edificio do Concello do Grove. Temos moita variedade de árbores que moitos deles pois non teñen moito sentido, pero moitas deles sí que se sigue mantendo na zona que temos aí diante do propio xardín e que vai ser unha das bases da propia zona de refuxio climático. Por lo tanto, incrementarase a vegetación, vais a incrementar a zona verde, pero vais a facer de xeito totalmente integrado, tanto é así que a idea é que este vial que ahora mesmo pasa por diante do Concello pasa a ser un vial 100% peonil e prohibir o tránsito de vehículos para facer unha conexión dende esta zona do edificio do Concello do Grove hasta a zona do skate. Bueno, a proxecto é certo que o anduvemos como ben saben, a contrarreloxo, pero ahora mismo está a disposición porque é público e poden consultar o mesmo. Si se pode executar sin pexón porque hai un plan especial de portos aprobado e, ademais, temos xa autorización de portos desde a semana pasada para poder executar a obra. Por lo tanto, urbanísticamente non ten ningún problema. O pexón, estamos pendientes do informe de costas, tuvemos unha reunión fai 15 días coa técnica que informou costas e a semana que ven teremos outra porque xa atendemos a todas as súas demandas, só esperamos que den conformidade ás correccións feitas e xa nos traslade un informe favorable. Como lles teño informado máis unha ocasión, en canto teñamos ese informe favorable, convocaremos un pleno para a aprobación provisional do mesmo e poder trasladalo a Santiago e que cerquen de que se aprobe definitivamente. En canto a limpeza, servicios, mantemento, estamos xa no procedimento de contratación de 11 operarios de limpeza máis 2 xardiñeiros que nos foron concedidos, algún máis, 17, sí, basicamente enfocados a operarios de limpeza, xardiñeiros, 11 operarios de limpeza, 2 xardiñeiros e 3 chofers para cubrir boa parte de mantemento e conservación. Así mesmo, dentro da línea 2 de Diputación metemos unha partida económica para o Roza, licitar ao desbroce a Roza de todo o Grove, de todas as dúas parroquias, e de camiños públicos e zonas urbanas, e tamén metemos unha partida para mantemento e conservación e tamén para pintado de estradas. Así como a línea 3 xa se nos concedeu, estamos en proceso ahora mesmo, xa se aprobou en Xunta de Goberno e se chamará a través da oficina do SEPE para empezar a ter as entrevistas e contratar. É certo que a línea 2 da Diputación ainda non temos resolución e, polo tanto, non podemos empezar con elo.
O ratio que debería de ter o Grove en base a poboación deberían de ser en torno aos 17, falo de poboación censada. Se falamos de poboación estival, moitos máis. A intención, desde logo, o Grove debería de aspirar a ter 20 policías. A día de hoxe temos 7. Vanse incorporar 4 en xullo e agosto, porque son o que corresponde ás prácticas dos 4 policías que no mes de outubro se teñen que incorporar xa a plantilla, que ahora mesmo están en proceso de formación da Academia Galega. Con tal chegaríamos a 11. Melloramos algo a situación, pero en ningún caso chegamos aos 17 que en moitos anos, fai anos xa, houbo no Grove, e desde logo ese obxectivo. É verdad que nos últimos 8 anos se incorporaron máis policías municipales ao Grove, a plantilla do Grove, que nunca na historia, pero é certo que tamén, así como se incorporaron, moitos deles por concurso de traslado, pois se foron distribuindo a outros concellos, tal como recolle a propia Lei Galega de Policía Local. Tomamos nota, porque é certo, como había comentado, o tema da reducción da velocidade na zona de Reboredo que se asfaltou en estes días. Respecto á lanzada, estuvemos facendo actuacións para a mellora de accesibilidade das rampas de acceso na lanzada en estas semanas. Bueno, recollemos e seguiremos mellorando a accesibilidade. De feito, ahora xa estaban actuando de feito urxente na zona de Connegro. Como ben saben, temos unha partida económica importante dentro do remanente aprobado que, en canto poda estar en vigor, a nosa intención é sacalo adiante. Non temos resolución xudicial respecto ao contencioso das salas velatorio. Canto sexa, pois se fará pública, lóxicamente, será pública. Da RPT, tuve a semana pasada xuntanza mesa de negociación para incorporar e implementar no Concello do Grove a xornada de 35 horas semanais, con total acordo. Falamos de RPT e nos convocamos a mesa para o 22 de maio falar exclusivamente de RPT. Así mesmo, lles traslado tamén que en esa mesa de negociación se falaba que, se fora necesario, pois compartiríamos ou convocaríamos a outra xuntanza, a todos os partidos políticos e a propia mesa cos representantes sindicales para falar da situación da RPT no Concello de Grove. Pero, en principio, 22 de maio, 10 da mañán, temos convocada mesa de negociación para falar da RPT. O concurso de Mallos, como se anunciou este ano, vai a consistir na impartición de unha serie de talleres e de charlas de como facer ou como sacar adiante pois os mallos, pero este ano certo que non vai haber concurso. Tomamos nota do tobogán de Rons que nos traslada o BNG. Dos temas dos barcos xa falamos co propietario, hai aberto un expediente sancionador por parte da Policía Local e confiamos que, tal como se comprometeu, pois salira sacara desa zona todos os barcos, todas esas embarcacións. A Xestiriña, non é solamente a Xestiriña, é certo que a empresa presentou un inventario de camiños que, igual que llos pasamos a vostede, nós e o técnico municipal, en este caso en Medio Ambiente, tamén está facendo unha revisión del, porque antes de traerlo a pleno o que queremos é que se axuste o máis posible á realidade. Agora mesmo o técnico de Medio Ambiente está sacado adiante toda esta revisión, desde logo a Xesteiriña. Eu mesmo lles trasladei, cando lle pasei a documentación, que tiñamos xa detectado que era un dos camiños que non estaba, pero estamos revisando absolutamente todos os planos para que antes de traerlo a pleno ter unha garantía de que polo menos incorporamos todos os localizados. Despois de aprobarse no pleno, lógicamente hai período de alegacións, de exposición pública de alegacións, e seguramente a través dos veciños salirán moitos. Pero sí que é certo que estamos en esa revisión, o cal convido tamén a calquer forza política do pleno que si ten identificado algún camiño que non está recollido, pois desde logo non o pode pasar. Nós queríamos completar un pouco este traballo para convocalos a todos e falar deste inventario. O tema dos botóns para a xente invidente do paso de peóns de Terraporto, esta mañán precisamente se estuveron facendo actuacións de
das rayas para a identificación da xente invidente, confiamos que estén ben e de feito pedimoslle a persona que ali vive que o pudera revisar. Non teño máis noticias, confío en que este todo correcto, se non volveremos a actuar en ese punto, pero esta mesma mañán se estuvo ali actuando. Respecto ao asfaltado de Gandariño, é certo que aí hai un tramo que xa se había asfaltado fai uns anos, que se intentaba conectar con este, e en principio así quedaba. De todos os xeitos, a directora do plan de asfaltados é a arquitecta municipal e lle preguntarei sobre este tema. A Marquesina de Ardia, como lles digo, nada que comentar, teñen toda a razón. E respecto ao que nos comentaba o BNG de proxecto do Corgo, creo que está xa contestado respecto aos rogos e preguntas dos anteriores grupos. Creo que teño respondido a todas as rogos e preguntas trasladadas, así que non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias, boa tarde. Espero que estemos ainda grabando. A pregunta da señora Toro do Partido Popular: urbanismo, é certo que estamos por debaixo dos 5 meses informando as licencias? Comunicacións previas de evolución de garantías e fianzas, estamos por debaixo dos 15 días? E hoxe incorporouse unha auxiliar administrativa a urbanismo e posiblemente na primeira semana, segunda semana de maio, incorpórase a aparelladora municipal. Begoña xa ten a alta e, polo tanto, se incorpora. Vamos a manter, porque así o pideu tamén, vamos a manter a actual equipo da arquitecta municipal polo menos todo este ano, porque creo que con esta incorporación de persoal ao urbanismo vamos a poder poñernos ao día con todo o tema este de licencias, comunicacións previas, garantías, devolucións, etc. Si é certo. Gracias.